Guai, xa conseguí unha compañeira. Non é porque esme enfermo, sei porque pasa que así quedaba mellor que fose representada, porque sempre estamos os homens no medio. Va acaban de liar, va acaban de liar. Oye, esto es todo. Logo, hacemos unha maqueta de preguntas para sempre. Tienes una hora, y luego además bueno, unha coñece que dixe que foi María Castelo, ela e Begoña de Bernal, colectivo Véspera de Nada, colectivo de Beconcista. Entón, hai de presentar os colectivos desde o punto de vista feminista, e nada máis, hai nada máis, 30 segundos, un minuto, sí, terra, para falando para que descoiten desde atrás, pensamos 3 minutiños, 3 minutos, empezamos. Moderadora. Pois mira, se non tes inconveniente, ao remate de todo, pois me encantaría dar un aviso porque acá aquí un mogollón de xente de buen corazón e vou, me vou a ir a Lesbos un mes de voluntario e me apetece decirlo, pois se a xente quere facer alguna chega e lo que sea, dixe a página web en la que estou enganchado, si non tes inconveniente, o sea, como un punto aparte de outra cousa. Esa silla queda libre, ¿Qué? Esa silla que queda libre. Debo tener la peste que se Bueno, pues mira de qué. Mira, Bueno, pues empezamos. Boa tarde a todos, a todas. Acaban de liarme para presentar, bueno, pues estas mulleres coñecidas de loitas, de discusión, de enredos diversos, non? Ao redor do tema, non? Que hoxe estamos a tratar aquí, non? O ecofeminismo. Penso que é moi acaído porque, bueno, pois sabemos que a explotación da natureza e a explotación da muller, non? Parece que ten unha extraña relación, non? Unha das máximas representantes, sabedes que é Vandana Shiva, premio Nobel de Física, filósofa, que ven moitas veces, bueno, cos movimentos de escola que nas Illas Baleares, non?
para impulsar o coñecemento da terra, dos alimentos, a creación dos ciclos da vida, non? Presentalos xa desde a escola, que é un tema que a mí me apasiona. Entón, hoxe temos a suerte de estar aquí con María Castelo e con Begoña de Bernardo, que pertenecen ao colectivo Véspera de Nada, un colectivo de crecentista, que editaron, bueno, pues, o libro de guía, como é o título, guía para o descenso enerxético de Galicia, un libro moi recomendable. E nada, sin máis, deixo-vos con elas, que son as que nos teñen que dicir. Ao final da súa intervención teremos un tempiño para preguntas e para, bueno, pues, para charla. Bueno, vamos primeiro. Isto como empezar. Eu agradecervos a convite para falarmos destes temas, decir tamén que estou gratamente sorprendida de atopar tanta xente nesta convocatoria. É difícil e desde logo sorpréndeme moito para ben. Tamén estou moi contenta porque de repente cheguei e acabo de encontrar a moitas bellas amigas que facía tempo que non vía, algunhas delas, bueno, encantada de velas de novo. E a moitas outras menos bellas, e que tamén están hoxe aquí, bueno, pois é moi grato para mí. Compañeiras todas de diversas batallas, de diversas argalladas, unhas veces pois nuns lados e outras noutros, pero que é moi agradable velas. Bueno, pois, como decía Sabela, Véspera de Nada é unha asociación que xurde aquí en Galicia no ano 2008 e xurde co obxectivo de divulgar fundamentalmente na sociedade o feito que se chama pico do petróleo, o cénit da produción mundial de petróleo. Nace pois, co ánimo de divulgación a respecto deste tema que consideramos que nos vai cambiar as vidas para sempre. Entón o que vou facer é situar un pouco o tema neste contexto de crise actual, contextualizalo ao redor deste tema, enlazar un pouco tamén coas alternativas que se dan desde o ecologismo e desde o feminismo. E a partir de aí, María, penso que profundizará un pouquiño máis no que é o ecofeminismo concretamente, non? Entón, tamén eu vou intentar, creo que as dúas están na nosa vontade, facer unha exposición breve, digamos, contextualizar o debate, contextualizar o tema, pero facer unha exposición breve porque sempre o interesante é que preguntemos o que cada un considere, que profundizar por donde máis nos interese, ou bueno, aclarar as cousas que máis nos interese a cada quen. É seguro que o tema dá para falar moitísimo, sempre é máis enriquecedor que falemos todas e todos porque todos contribuímos, non, ao debate. Entón, bueno, eu empezaría por situar o momento histórico que estamos a vivir, non? Vivimos no que se chama a civilización industrial, nunha civilización industrial en un sistema económico que é o sistema capitalista. Entón, desde os ámbitos da ecoloxía e do cénit do petróleo, consideramos que este sistema está esgotado, que realmente está tocando ao seu fin, que estamos nun momento de cambio moi profundo e de crise moi profunda, pero de crise de civilización e de crise de sistema realmente, que non é unha crise conxuntural que se vai resolver, que vai pasar e que vamos volver a continuar, non? Como un sistema que ten altos e baixos e que este é un baixo, que é un bache, pero que vamos recuperarnos e vamos seguir vivindo no mesmo paradigma económico. Pensamos que esta crise é distinta. E que nos fai pensar isto? Pois fainos pensar isto o feito de que hai moitas circunstancias que apuntan para aí. Eu sempre fago referencia
ao informe que no ano 1970 se fai ao Clube de Roma por parte dun grupo de expertos do MIT naquele momento a respeito de como iba a evolucionar a economía global no mundo, de seguir o sistema económico facendo o mesmo que estaba a facer, non? De seguir neste sistema industrial. E a conclusión deste informe, que se fai por primeira vez a aplicación de modelos matemáticos ao comportamento do mundo global, pois a conclusión é que de seguir actuando o sistema económico e industrial da maneira que estaba actuando, os recursos que usamos esgotaríanse e os sumideiros de contaminación e de residuos tamén estarían saturados, por decirlo de algún xeito. E que isto nos levaría a un colapso dese sistema. E ese colapso, máis ou menos, enúnciase que pode suceder nas primeiras décadas do século XXI. Bueno, os límites do crecemento é un informe moi contestado, moi cuestionado, durante un tempo, pois, cando se sale á luz, hai un revuelo na comunidade científica internacional, falase moito del, pero ao pouco tempo cae no ostracismo, pénsase que, bueno, que a tecnoloxía vai resolver os problemas, que é posible un crecemento sustentable. Naquel momento, o que propón o informe dos límites do crecemento é coller a vía da sustentabilidade. Hoxe en día, as persoas que participaron naquel estudo, como é Denis Meadows, dinos que xa non estamos a tempo de coller o camiño da sustentabilidade, que xa pasou a hora, porque as condicións xa se deterioraron tanto que xa non estamos a tempo de creer no crecemento sustentable, que xa non é posible. Naquel momento, pois eso, acredítase aínda na sustentabilidade, e simplemente non se fai nada, síguese co crecemento industrial, co crecemento económico exponencial, e seguimos así hasta hoxe. A parte deso, desde o punto de vista das mulleres, como mulleres cuestionamos o sistema económico no que estamos a vivir, o sistema capitalista, porque pensamos que sucede unha dicotomía entre o capital e a vida. É dicir, o capitalismo, o sistema económico capitalista, englobaría tamén aquí o sistema económico comunista, do comunismo, digamos, que non é real, do comunismo que se puxo en práctica, porque non é máis que capitalismo de Estado. Quero dicir que os obxectivos son os mesmos e as formas de actuar na naturaleza son as mesmas. Bueno, pois o capitalismo pensamos que depreda a vida, depreda a naturaleza, é incompatible coa sustentabilidade da vida, co sostenimento da vida. O obxectivo deste sistema económico é aumentar o beneficio empresarial, aumentar o beneficio monetario. O obxectivo non é satisfacer necesidades humanas. O obxectivo é a acumulación de riqueza. Precisamente, o obxectivo non é satisfacer as necesidades humanas, senón todo o contrario. O obxectivo é que vivamos permanentemente insatisfeitas, permanentemente imperfectas, porque eso nos leva a consumir o que este sistema nos vende para sentir que estamos alcanzando a felicidade. Pero non a alcanzamos nunca, porque o sistema necesita que non a alcancemos, necesita vendernos un novo aparato, unha nova ilusión. Desta maneira, o sistema utilízanos na súa engranaxe, e da mesma maneira que utiliza a naturaleza para extraer materias primas e para verter os seus residuos, utiliza as persoas humanas como forza de traballo na súa engranaxe para propiciar esta acumulación de riqueza que vai sempre nunha dirección. É dicir, durante un tempo as nosas condicións de vida melloraron porque tiñamos unha enorme cantidade de enerxía e de recursos disponibles que aumentaban cada día, que aumentaban cada ano. Pero o que non estábamos tendo en conta é que nun planeta finito eses recursos esgótanse. Por moi vastos que sean, por moi grandes que sean, por moi grande que sea o noso planeta, chega un punto en que hai límites. O que nos decía o informe, os límites ao crecemento. Hai límites.
neste momento o que pensamos desde os nosos foros é que estamos alcanzando eses límites, que nos estamos encontrando con eses límites, os límites físicos dos recursos e das materias primas e mesmo do espacio, que somos 7.000 millóns de personas, ademais, encima, pois as desigualdades, a utilización dos recursos e da riqueza son cada vez maiores. A desigual utilización dos recursos, o desigual disfrute deses recursos, pois é cada vez maior. É dicir, que hai unha pequena parte da población que utiliza unha enorme parte da riqueza, dos recursos, dos alimentos, da enerxía, que disfruta de todos eses beneficios e de todo ese benestar, e hai unha enorme parte da población mundial que carece do máis elemental para a vida. Entón, claro, para que este sistema funcione, ten que deixar fora toda unha serie de cousas. Entón, por unha parte, deixa fora ou esquéncese de que somos seres ecodependentes, é dicir, dependemos da naturaleza, pois eso, deixa fora o esgotamento de recursos, deixa fora a saturación dos sumidoiros, dos residuos, deixa fora os desequilibrios ecolóxicos como o cambio climático, que todo eso para o sistema económico non existe. E tamén esquece que somos seres interdependentes, é dicir, que dependemos uns dos outros na vida. Entón, deixa fora todo o traballo non remunerado, oculto, todo o traballo que non está no mercado. Se non está no mercado, non existe. O que non está monetarizado, o que non se paga, non existe. É dicir, todos os labores de coidado da vida, os labores de reproducción social, de reproducción da vida, que son mayoritariamente realizados por mulleres. Entón, dai a doble discriminación que sufrimos por todo este labor oculto que non se ten en conta para nada, que non conta no PIB. Entón, claro, pois, por unha parte, pois, o custe de contaminar un río, ou o custe de arrasar unha selva, un bosque, ou de esgotar unha materia prima determinada, non se ten en conta neste sistema económico, tampouco o custe de parir, ou de reproducir a vida, de sostela. Daqui dedúcese, podemos ver claramente que o sistema económico vai íntimamente unido ao sistema patriarcal, ao sistema heteropatriarcal. E necesítanse un ao outro. O capitalismo necesita manter este sistema de dominación desigual, porque se alimenta directamente dele. Na economía ou no sistema, na civilización industrial, por parte do feminismo, das loitas feministas clásicas, pois enfróntase esta discriminación dunha maneira productivista. É dicir, durante todo o século XX, as loitas feministas están encaradas a reivindicar a igualdade, a reivindicar a incorporación da muller ao mercado do traballo asalariado, a reivindicar o noso dereito a recibir, pois eso, tamén unha compensación monetaria polo noso traballo. Pero que sucede? Que salimos a ese mercado de traballo, a ese mercado laboral remunerado, pero o resto deses labores ocultos siguen estando a cargo nosa, siguen recaendo sobre os nosos ombros. Entón, claro, encontrámonos con que moitas mulleres, sobre todo nos últimos tempos, se ven decepcionadas, frustradas, se ven como timadas, non? Nos vemos como timadas. Por outra parte, a incorporación da muller a ese mercado laboral e a esas esferas públicas da economía, da política, da empresa, moitas veces, eu penso que na inmensa maior parte, sigue estando dentro dun paradigma tremendamente patriarcal, tremendamente masculinizado. É dicir, que cando unha muller ten éxito na política, nos negocios, é porque asume un rol
tremendamente masculino. É dicir, as mulleres fixemos un recorrido moi longo para chegar a ese punto onde igualarnos, porque ser iguais nunha sociedade patriarcal é ser iguais aos homes. Pero os homes non fixeron o recorrido contrario, de camiño aos fogares, ao compartir o traballo non remunerado e a adoptar quizás modelos menos patriarcais, máis feminizados, pois no reparto dos tempos, en como se vive a vida social, a vida pública, etc. Entón, neste momento crítico, temos unha oportunidade para repensar moitas cousas. Eu sempre digo que é un momento difícil, mas moi ilusionante, tamén moi interesante, porque temos a oportunidade, xa que as cousas van cambiar irremediablemente, de tomar cartas no asunto e de decir estamos aquí e queremos que o mundo cambie a noso favor das persoas, en primeiro lugar, a favor de humanizar máis esta sociedade, e a favor das mulleres, porque pensamos que temos dereito, todo o dereito a reivindicalo, e que ademais que cambie a favor das mulleres e que cambie hacia unha feminización da economía é bon non só para as mulleres, senón para toda a sociedade. Eso é para min algo moi importante, que nos convenzamos que salir desta sociedade heteropatriarcal, cambiar este modelo, é positivo para toda a sociedade, é positivo para as mulleres, pero tamén para os homes, tamén para os nenos e as nenas, para as nosas crianzas, tamén para as nosas persoas maiores. Entón, esta crise, que para nós é moi probable que desemboque nun colapso civilizatorio, pois dase, como decía, no plano ecolóxico e no plano social, no plano dos cuidados. E no plano social vense dando xa fai moito tempo, en forma de guerras polos recursos, en forma de migracións masivas, que estamos vendo que se agudizan día a día, e en forma da crise global dos cuidados. E ademais, esta crise de cuidados sucede na nosa sociedade, pero sucede de forma global. É dicir, asistimos a mulleres que migran dos seus países de orixe, deixando as súas familias a cargo de outras persoas, mentras elas mesmas veñen coidar das nosas familias ao noso primeiro mundo. Entón, neste contexto, eu creo que é onde estamos neste momento, non? Neste, como di Amaia Pérez Orozco, nesta cousa espantosa que nos temos montado, nesta sociedade desquiciada, hiperveloz, donde o único que importa é crecer, o crecemento, porque é un sistema perverso que se retroalimenta a si mesmo. O sistema necesita o crecemento continuo para non colapsar. Dadesvos conta que a única obsesión que teñen é que se volva a crecer, porque claro, un sistema que utiliza o crédito como alimento necesita o crecemento, porque necesita saber que ao ano seguinte vai xenerar máis, e ao ano seguinte máis, e ao ano seguinte máis. E iso onde remata? Que ser vivo ten un crecemento exponencial infinito? Entón, é dicir, intuitivamente, calquera cousa que medra infinitamente chega a un punto en que se dá un colapso brusco. Calquera población biolóxica, dicir, ti soltas unha parexa de conexos nun prado cerrado, nun ecosistema cerrado, e mentras teñan alimento, a población medrará exponencialmente hasta que chegue a un tope máximo donde ou colapsan por falta de alimento, ou colapsan por unha enfermedade, ou colapsan por falta de espacio, ou por polución, por excesos de residuos. Pero o que non é lóxico é pensar que o crecemento exponencial, continuo e infinito é posible. Parece de perogrullo, pero aí estamos, instalados nesa verdade absoluta.
Entón, así é todo, neste momento a sociedade pois plantexase alternativas, porque chegamos a un punto donde vemos que algo se está desestabilizando, donde nos siguen vendendo a moto de que é posible recuperar a mesma maneira de vivir, pero donde xa se levantan moitas voces críticas, sobre todo desde o ecoloxismo, dicindo que isto non é posible. Entón, a sociedade civil mobilízase e plantexase alternativas políticas, alternativas sociais, alternativas económicas. E entran en escena conceptos novos que tentan dar unha resposta global, porque xa non é posible poñer remendos ou poñer parches. E aquí é onde, para min, os tres alicerces desta resposta que temos que dar son a transición ecolóxica da economía, por unha parte, a teoría do decrecemento e o ecofeminismo, que son tres alicerces da sociedade postindustrial que teñen que dialogar entre sí, que todos aportan e que teñen que complementarse. E somos a sociedade, somos esa sociedade civil activa, que estamos fronte a ese capitalismo voraz que intentará perpetuarse. E intenta perpetuarse como? Pois reducindo os recursos disponibles para a inmensa maioría da xente e intentando seguir co seu status quo dese fluxo de riqueza cara arriba, que é o que están facendo, reducindo gasto público, recortando, constreñindo a sociedade cada vez máis, pero mantendo o status quo dese capitalismo, desas multinacionais, desa gran banca, dese establishment político, etc. Entón, como mulleres conscientes e activas frente a isto, pois é moi importante que estemos presentes. Es dicir, desde o feminismo é moi importante que nos fagamos conscientes do momento que estamos a vivir e que da mesma maneira que os que estamos no tema do decrecemento ou que nos movemos máis no ecolóxico e acreditamos neste esgotamento dos recursos e de que non é posible volver a vivir como antes, da mesma maneira que decimos imos ter que reducir os consumos de todo, imos ter que reducir os consumos no primeiro mundo, non é posible vivir así, non dá para tanto, isto xa non vai a máis, xa non é posible que teñamos máis cada día máis. Pois tamén como mulleres feministas temos que ser conscientes disto, porque a nós sempre nos toca unha loita doble. Se oprimidas somos por parte do capital e por parte dos ricos e poderosos, oprimidas somos tamén pola nosa condición de mulleres e por esa condición de soportadoras do peso de coidar da vida, de sustentar a vida, dese traballo invisible, dese labor de sustento. Entón é moi importante que estemos presentes neste proceso e que nos fagamos activas e que reflexionemos e repensemos cara a onde nos vai levar esta crise. Polo tanto, nos pensamos que estamos asistindo a un proceso de decrecemento xa, é dicir, o decrecemento non é unha opción, é unha realidade. O que aínda estamos a tempo é de intentar sermos capaces de dirixir ese decrecemento e de crear sociedades que sean máis xustas, máis humanas, probablemente tamén máis felices, porque a voráxine na que vivimos actualmente non creo eu que sea o paradigma da felicidade.
E o que está en xogo logo, pois se vai ser un decrecemento voluntario e controlado pola sociedade, ou se vai ser un decrecemento forzoso e dirixido desde arriba, que se pode convertir facilmente en reximes autoritarios, recortadores de libertades, como xa estamos albiscando, e que nos levan casi a condicións de esclavitude. Entón, desde o meu punto de vista, calquera cousa que se faga no sentido de manter o control neste proceso de cambio, de manter o noso control, é positivo. E sí que hai propostas abondo que cada un de nós e tamén colectivamente podemos poñer en práctica. Entón eu sempre fago moito fincapé en unhas cuantas cousas, e é, cando os recursos ficticios fallan, refírome aos recursos financeiros, ás bolsas e demais, o que nos queda son os recursos reais. E os recursos reais son a terra fértil, as sementes, a auga e o saber facer, o que sabemos facer as persoas de cada lugar, de cada territorio, con esas cousas, con eses recursos. Eses son os recursos reais. Por iso non é casualidade que estemos asistindo ao espolio descarado deses recursos, a acaparamentos de terras, tamén no noso entorno, proxectos de expropiación para a megaminería, a privatización de bens tan elementais como a auga, coa lei de augas, a lei do sol, a lei de montes, aquí, que asistamos ao control sobre as sementes, de maneira que se patentan unha semente que está registrada por unha casa comercial, xa non se pode acceder a ela se non é mercándoa. Eses son os recursos reais, e ben o saben, non é casualidade que veñan a saco por eles, que non os arrebaten, cando son recursos que deben estar nas nosas mans. Por iso, calquera cousa que se faga en favor de manter eses recursos nas nosas mans será positiva, incluso desobedecendo. Tamén fago sempre outra chamada de atención sobre, desde o ecofeminismo, os grupos de mulleres que nos últimos tempos, nos últimos anos, se rebelan tamén contra este sistema esclavizador de corpos e de vidas, a través da maternidade, a través dunha nova maternidade, dunha nova visión da maternidade e da crianza. Grupos de mulleres que queren exercer a súa maternidade sin complexos e plenamente, que queren vivila, que tamén a ven como un dereito delas mesmas e das súas crianzas. Neste punto tamén sempre digo que non nos confundamos, hai unha delgada liña que separa este dereito, para min é un dereito, ademais un desexo, desa visión casposa e extremadamente patriarcal das mulleres como diosas del hogar e salvaguardas dos principios e valores de tal. Non ten nada que ver unha cousa coa outra. Cousas como a ampliación dos permisos de maternidade e crianza, ou como que desde o momento en que estás facendo un labor reproductivo da vida, poñendo a unha persoa no mercado para que ese mercado a acolla dentro de 20 anos e a utilice no seu propio beneficio, no propio beneficio do sistema productivista, pois algo tan elemental como que ese tempo ten que ser recoñecido como cotizado á Seguridade Social, algo tan elemental como eso, é dicir, non me colle na cabeza que non se estea reivindicando moi fortemente, non? Que máis cousas? Como decía antes, hai quen pensa que xa non estamos a tempo de facer un desenvolvemento sustentável, e que o que temos que facer neste momento é reconstruir a nosa resiliencia. A resiliencia é a capacidade de absorber impactos
e resistilos e salir reforzado deles. Utilízase en física, coa resistencia de materiales, utilízase en psicología, utilízase en socioloxía. E a resiliencia para min ten dúas vertentes. Por unha parte, a vertente da independencia, de facernos máis independentes de empresas, de multinacionais, da banca, independentes incluso do aparato estatal en moitas cousas, de insumos lonxanos, de produtos, de consumo, pero tamén ten outra vertente de interdependencia, porque a resiliencia construíese a nivel individual, sí, pero moito, moito a nivel colectivo. A resiliencia da colectividade. Entón, a eso me refiro ca interdependencia. Por unha parte, sermos independentes, sermos máis autosuficientes, sermos máis donos da nosa propia vida e do que queremos facer con ela, pero por outra parte, sermos conscientes de que somos interdependentes, que dependemos os uns dos outros. Isto vese moi ben, se escarbamos un pouquiño cara atrás, nas nosas sociedades tradicionais, rurais, vemos como se cooperaba na aldea, na parroquia, na tribo, como se cooperaba a favor da supervivencia de todos e de todas. Creo que pouco máis me queda por decir. Sí, que sempre me gusta tamén rematar con unha frase e é transmitir que o poder, a pesar de todo, o poder pequeno reside en nós, en cada un e cada unha de nós. O poder con mayúsculas, o poder militar ou o poder estatal terano, pero o poder real e pequeno de cada unha de nós está dentro de nós. E é posible utilizalo. O poder de consumir, de como consumimos, onde, que cousas, que produtos, de onde veñen, o poder de non deixarnos alienar pola publicidade, o poder de educar as nosas crianzas doutra maneira, noutros valores, e o poder de ocupar o territorio e de facernos donas deses recursos reais, de chantarnos e decir, aquí estamos, este é o noso territorio. Non me refiro á propiedade da miña terra, do meu lugar, senón ao territorio como propiedade colectiva. E a defendelo e a ter claro onde estamos. E eu deixaría aquí, porque non quero liarme moito máis. Bueno. Moitísimas gracias, Begoña, polas túas acertadísimas e necesarias reflexións. Necesarias e urgentes reflexións. Ahora, bueno, pues María Castelo nos vai a axudar a seguir reflexionando. Sí, eu apenas vou a dar dúas notas sobre o que o ecofeminismo. Antes de que se me esqueza, mentras está en quente, Begoña acaba de dicir que incluso desobedecendo, eso de incluso desobedecendo nada, o sea, desobedecendo sí ou sí. A desobediencia vai ser o único camiño. Ao mellor non temos que estar desobedecendo o día inteiro, mas vamos a ter que desobedecer individual e colectivamente de xeito masizo. E con respecto á situación, eu resumo nunha frase dun compañero noso que se chama Manuel Amigo, que é unha persoa increíble. Se algunha vez tenes a oportunidade de ouvilo, inda que haxa que pagar, pagai para ouvilo, porque é unha persoa fantástica. El resume a situación con esta frase: extinguímonos como especie, mas a recuperación económica é un feito irrefutable. Nós extinguimos, mas vamos a deixar unha de progreso, unha de desenvolvimento insuperable, vamos. Pois ben, o ecofeminismo é un paradigma, unha corrente. Realmente non hai un ecofeminismo só. Dentro dese paradigma hai múltiples correntes, como non hai tamén un feminismo só, non hai un ecoloxismo só, non? Hai moitas variantes. Supónse que nace, alá polos anos 70, cun movimento que se chamaba o movimento chico, que nesa lingua da India significa algo así como abrazar árboles. Dúas discípulas de Gandhi iniciaran ese movimento nunha comunidade que está no estado de Uttar Pradesh, me parece. Nese estado había
unhas terras con unhas árbores milenarias e esas árbores, ese ecosistema consistía ou era a base da vida desa comunidade. Ademais, esa comunidade tiña unhas específicas normas de asamblearismo, de democracia directa, vamos, de tratamento da terra en mancomunidade. Chegou o progreso, chegou a agricultura extensiva, chegou a agricultura industrial, digamos, e había que cortar esas árbores porque eses cultivos non eran productivos para o mercado, eran productivos para esa xente, mas para o mercado non. As mulleres desa comunidade ataronse as árbores seguindo as instruccións, as ensinanzas de Gandhi da resistencia pasiva, amarraronse as árbores para que non as cortaran, e non as cortaron. Mais tarde, movimentos similares desenvolveranse en Bolivia, no Brasil, contra a megaminería e contra, de novo, cultivos que non eran autóctonos, contra a agricultura invasiva, etc. Como se relaciona o feminismo ca ecoloxía? Pois do mesmo xeito que se relaciona a natureza ca muller. Digamos, ambas son exploradas, a exploración de ambas é negada, aínda hoxe se nega, a exploración da muller e a exploración da natureza. En parte, é negada porque para o sistema é unha propiedade, e tanto a terra como a muller son propiedade da parte máis poderosa do sistema, entón, tú non explotas o teu, tú faz uso do teu, non? E ambas exploracións sirven como pilares do actual sistema económico. O terceiro pilar sería a exploración norte-sur. Que reaccións hai a iso? Pois, ante a exploración da muller está o feminismo, as distintas variantes do feminismo, está o decrecimento diante da exploración do medio, e está o ecofeminismo como a unión das dúas correntes. Por que é necesario o ecofeminismo? Se xa había un feminismo, xa había feminismo en Europa, xa había feminismo en Estados Unidos. É necesario porque o feminismo noso para elas non serve. E por que non serve? Porque as mulleres occidentais defendemos uns valores que a elas non lles valen. Eu, como muller occidental, teño unhas necesidades que unha muller da India, unha camponesa de Uttar Pradesh, non ten. E viceversa. Eu podo amarrar unha árbore, debería amarrar unha árbore para que non me cortaran, mas que corten unha árbore na Coruña non vai significar que a miña vida cambie fundamentalmente. Embora para unha comunidade camponesa que vive da agricultura de subsistencia, que modifiquen o seu ecosistema é a diferencia entre a vida e a morte. As mulleres occidentais podemos nos permitir discursos que eu non digo que sexan menores, mas que para o mundo que nós chamamos subdesenvolvido non teñen ninguna importancia. Vos pensáis que, por exemplo, unha comunidade do altiplano boliviano pódese preocupar polas bragas de Cristina Pedroche? Evidentemente non. O sea, para nós é importante, porque para nós simboliza pois a humillación da muller, simboliza a nosa conceptualización como un obxeto do home, etc. Claro que é importante, pero é importante por unha cousa, é importante porque temos un montón de necesidades cubertas, cousa que elas non teñen. Nós temos un estado de benestar que ata agora nos foi surtindo malamente de moitas cousas. A partir de agora xa veremos como acaba o asunto. Quen é o que ten que tomar as rendas? O feminismo ou o decrecimento? Ben, Giorgio Monsandini di que ambas correntes teñen que facer unha simbiose e darse apoio mutuo, porque un sen o outro non van a poder, digamos, ter unha influencia tal no sistema que poda mudar as cousas. O ecoloxismo, di el, sin feminismo, é un ecoloxismo verde occidental vacío. Que significa? Pois temos, pondo aí containers verdes e reciclamos. A reciclaxe debería ser a última parte ou a última cousa na que nos deberamos de preocupar os ecoloxistas. Quero dizer, cando reciclamos, ou se temos que reciclar, debería ser xa en última instancia, cando xa temos todas as outras necesidades de verdade ecolóxicas cubertas. Por moito que reciclemos, non vamos a adiantar nada se consumimos moito, porque na reciclaxe tamén se consumen recursos, iso é importante sabelo. Vamos a ver o ecofeminismo. Que originalidade ten o ecofeminismo? Ben, por unha parte, outorga un valor epistemolóxico a prácticas e saberes originados históricamente polas mulleres ou polas comunidades de mulleres nas tarefas de sostenibilidade da vida. Sobre todo no terceiro mundo, e aquí tamén, ata non hai tantos anos, o que pasa que se nos foi esquecendo,
as mulleres na súa vida cotidiana de subsistencia poñen en xogo formas de pensar alternativas e constitúen a orixe desas propostas, non? Por exemplo, cultivos da terra que sexan moito rendíveis dende o punto de vista do produto para a subsistencia da familia, pero que requiran pouco esforzo, pouco traballo e, sobre todo, poucos recursos, porque estamos falando de sitios onde non hai moitos recursos, non? A comprensión da natureza tamén como un alter ego do feminino. Cando digo isto, claro, hai moita contraposición, porque dicen, oi, sí, entón estás a dizer que a natureza e o feminino é bon e o masculino é malo. Non digo eso. Eu, en algún momento, así falando con algunhas persoas, dicen, pois podíase mudar isto do principio feminino polo principio alfa. Non, moito religioso, vale, pois vamos deixar así. O principio feminino sería o principio que se basea na vida e que quere que a vida continue. O principio masculino, e non ten nada que ver cos homens, por favor, que non se me ofendan os homens presentes, sería tudo aquilo que ten que ver co beneficio económico e, polo tanto, de algún xeito está ligado á morte. Por qué? Porque o beneficio económico depreda e mata. Iso non hai discusión, non? Neste sentido, o desenvolvemento significa un desarraigo para aquelas comunidades de mulleres que viñan practicando estas técnicas alternativas e as que nós lle levamos o progreso. O progreso, que está moi ben algunhas veces, outras veces está moi mal. Por qué? Porque cando tú vives nunha comunidade fechada, acostumada a determinadas actividades, acostumada a un ritmo de vida, e levas técnicas novas que non van a poder ser usadas por todos, porque para colmo de males nin sequera hai democracia ou nin sequera hai unha igualdade no acceso a esas novas técnicas. O que facemos é empobrecer a certos grupos. E que grupos empobrecemos? Que son as máis pobres das pobres? Evidentemente, case sempre son as mulleres, non? Cando o noso desenvolvemento chega lá, é un proxecto tendencialmente, é un proxecto moi tendencioso, non? Porque, claro, é desenvolvemento para nós. Mas unha gran explotación mineira nunha comunidade que vive de hortas, que lle pode levar de beneficio? Exploramos as súas hortas, contaminamos as súas augas, esas mulleres non poden cultivar, esas mulleres non poden alimentarse a si mesmos, e non poden alimentar os seus fillos. Os maridos terán que ir a traballar na mina. Co que gañan na mina non van a poder comprar alimento no mercado para satisfacer as necesidades que antes satisfacían apenas cunha hortiña pequena. Ante toda esa situación, é que as mulleres do terceiro mundo se están rebelando, non só contra o que nós dicimos do progreso, este progreso que eu digo, o progreso que empobrece, senón tamén contra o feminismo que lle estamos exportando e que lle di que se teñen que emancipar. E elas din que nós estamos emancipadas. Realmente, de que queredes que nos emancipemos? Vivimos do noso traballo, temos a nosa subsistencia, temos os nosos fillos, criámonos como nós consideramos. Realmente, de que temos que nos emancipar? Na maioría dos casos, esa xente nin sequera ten un estado que lles afecte, ou lles afecta mínimamente, ou ata ahora lles estaba afectando mínimamente, porque eran comunidades tan apartadas onde, fora de algún imposto ou fora de algunha tasa, non había unha condición estatal como podemos ter as europeas, e tampouco non hai un conceito de sometimento como podemos ter as europeas. A muller europea tamén non estuvo tan sometida ata que chegou o feminismo alá polos anos 40-50. Aquí na Galiza, por exemplo, a muller foi moito máis libre do que se pensa. Houve un período negro, si é certo que foi o nacionalcatolicismo, mas antes do nacionalcatolicismo as mulleres mandaban nas casas, e as mulleres nas mancomunidades tiñan voto e voz como os homes, e as mulleres aquí heredaban, e as mulleres eran donas da súa casa cando tocaban. Outras veces eran donos os homes e outras veces irían en paridade. Non nos vendan a moto de que a emancipación total e absoluta chegou ca muller no mercado laboral e ca muller traballando 10 ou 12 horas fora da casa, porque é mentira. Como dicía Begoña, o que nos están facendo é
duplamente explorándonos, porque nos están explorando fora e explorando dentro. E o capitalismo non sobreviviría sin a exploración da muller. É certo que o capitalismo explora a todos por igual, e explora cans, e explora cabalos, e explora todo quanto pode. Mas a muller quizáis, por esa cuestión de que no seu momento tiña ese rol de cuidados, e ese rol de cuidados non lle foi levantado, pois acabou con dous roles. Como o home non asumiu ese rol, acabamos nós ocupando os dous. Se tú estás na casa, dinche que o teu traballo non vale, non? Porque se eu teño unha filla, ten 4 meses, a min acouse má baixo o 22 de decembro e a nena cumpriu os 4 meses o 2 de xaneiro. A matrona díxome que tiña que darlle 6 meses de lactancia materna ininterrumpida e a demanda. Hostia, pois non me dan as contas, porque se me dades das 6 semanas de baixa e teño que dar 6 meses a teta e a demanda para máis, como fago? Resulta que vou a unha guardería e o traballo que na miña casa non vale, porque non vale nada, ou seja, ninguén me viña a pagar a casa, na guardería cobranme 5 euros a hora. Fixen os cálculos, multipliquei 5 por 24, que son as 24 horas do día que unha nai está traballando, e danme 120 euros por día, que multiplicado por 30 días, que ten un mes, a min salen 3.600 euros. Pero o meu traballo non vale, ou seja, eu teño que ir a traballar, porque teño que cotizar, válgame Deus, e non cotizo, non vai a ser. Pois, este novo empobrecemento que se nos dá no primeiro mundo, imaginade como está a sernos no terceiro mundo, ou no cuarto mundo, ou no mundo que sexa. Estamos elevando ali unha idea, unha cosmovisión que para nada é a cosmovisión que eles tiñan, que está chocando directamente cos seus costumes, con todo o que eles tiñan criado durante miles de anos. E o que facemos é levarles uns servizos e uns bens de consumo, normalmente, ao que non todos van a poder acceder, pero ao mesmo tempo estamos lle quitando os seus bens propios. Se só lle leváramos os nosos, e quen quixera ou quen puidera accedese, e o que non, estaría ben. Mas o que facemos é, levamos un McDonald's e a cambio contaminamos un río. Levamos unha fábrica de HP e a cambio contaminamoslle a terra pouca que teñan fértil. Ou roubámosles as sementes, roubámosles os seus saberes e patentámolos. Poñémosles un carimbo e dicimoslle que esa semente ou esa técnica é occidental e que a partir de agora paguen por ela se queren usala. Imaginai como cae isto no mundo da India, no mundo de África, no mundo de Sudamérica. Estas persoas que fican fora do acceso a bens e servicios, o único que teñen é, como dicía Begoña, a resiliencia. A resiliencia, esa capacidade de resistir, están usando para, de algún xeito, recuperar os coñecimentos que xa se están empezando a perder, porque se están empezando a romper os selos das cadeas de transmisión. A escola, que está moi ben porque alfabetiza, tamén analfabetiza, é dicir, alfabetiza dun xeito, mas analfabetiza che outro. De que xeito che analfabetiza? Pois analfabetiza che do xeito que mentre que ti estás na escola escuitando a mestra, non estás na casa escuitando a túa nai e a túa avó. Iso é importantísimo, escuitar e ter contacto cas antigas xeracións, porque son as que che van a transmitir os saberes cos que se desenvolveron elas, e son os saberes que están adaptados á súa terra. A forma na que nos botamos as patacas en Miño, ao mellor pois non é adecuada para botar as patacas en Colombia. Non sei se me seguides. Se rompemos esa transmisión, o que facemos é ensinarlle a eses nenos que a única forma útil e práctica de botar as patacas é cun tractor mecanizado nunha extensión o suficientemente grande para que caiban a poder ser 2 tractores, un para botar e outro xa para recoller, e darlle moito 15-15 para que suban de contado e para que en 2 meses teñamos patacas no prato. A recuperación dese principio feminino, entre aspas, permite tamén trascender os cimentos patriarcais do mau desenvolvemento e permite redefinir o crecimento e a productividade económica como categorías vinculadas á produción e á vida e non á destrución. Destarte, o ecofeminismo é un proxecto político, ecolóxico e feminista a un tempo. E legitima a diversidade
ao tempo que tira legitimidade á práctica dunha cultura que serve para a acumulación única e exclusivamente de capital. A democracia da Terra proporciona unha opinión alternativa do mundo onde os seres humanos son parte da familia da propia Terra e a Terra non é a nosa propiedade, senón que nós somos a propiedade dela. Comenzamos a ver que estamos conectados uns con outros e aparecen, ou mellor dito, reaparecen novos conceitos como a cooperación, a solidariedade, a colaboración, etc. Para sustituir o consumismo, a competencia, etc. Ben, cando falábamos antes da sustitución do papel tradicional da muller no que son os cuidados, temos que ter en conta que neses países, claro, os cuidados son, como eran ata aquí hai pouco, única e exclusivamente femininos. Cando nós lle roubamos as mulleres a eses países, digo roubamos, porque, bueno, digamos que lles pedimos prestadas para que nos cuiden a nós, estamos lle facendo un dano terrível. A unha, rómpese esa cadea de transmisión. A outra, esas crianzas van xa a entrar directamente nun mundo, como diríamos, iba a dicir criminal, pero pareceme bastante forte, vale, van a entrar nun mundo, digamos, desprotegidas. E estamos criando toda unha xeración de nenos que non coñeceron as súas mães, porque as súas mães estaban traballando no primeiro mundo. Estamos dicindo que iso é a liberación, ou seja, que estar sen mãe é a liberación para eles, porque é a nosa liberación. Nós liberámonos porque podemos ir traballar, porque temos outras persoas traballando para nós. Curiosamente, fun a 4 guarderías, a 4 infantarios, todas eran mulleres. O sea, non achei ningún home traballando nos cuidados. Non sei se foi casualidade ou se a media anda por aí polo 100%, mas para que vexáis o que son, o que é a libertación. Realmente de que nos libertamos? Estamos libertando de traballar na nosa casa e cuidar os nosos fillos e ir a un negocio a cuidar os fillos dos outros. O sea, é bastante ridículo. É como se na túa casa tes xeranios e por regalos non che paga nada, entón vas regar os xeranios do veciño e deixas que os teus xeranios morran. É bastante absurdo, mas é así. E eu incluo porque son absurda de todo, porque se non fose completamente absurda estaría na miña casa que a miña filla non estaría traballando e deixando a miña filla en mãos dunha descoñecida, que é moito simpática, mas é unha descoñecida. Como dixíamos, para suportar o ingreso masizo da muller no mundo laboral, asalariado, tuvo que haber unha transformación social, e esa transformación social liquidou todo un mundo, liquidou a familia extensa, liquidou as redes de solidaridade, liquidou as bases comunitarias, porque as bases comunitarias eran basicamente bases femininas, non? E isto foi porque existía o que chamamos o mito do estado do benestar. Non sei se alguén estaba ben en este estado, así lle chamaron, non? Dice que o estado do benestar foi unha consecuencia do capitalismo. Eu digo que non, eu digo que foi unha causa sine qua non para que existise o capitalismo. Meter un estado de benestar para que o capitalismo fose masizo, porque claro, se non había rede de cuidados externos, era imposible que tú accedeses ao mercado laboral. Entón, sustituímos o papel tradicional das mulleres nos fogares e nas comunidades por ese mesmo papel no mundo capitalista, dentro do traballo asalariado. Para iso, tiveron que nos convencer de que o noso traballo non valía para nada e de que non era un traballo digno sequera. Entón nós, como para nós non era digno bastante, decidimos enchufarlo a nosa compañeira. Entón, as mulleres andamos por aí explorando, no fondo, a outras mulleres. Andamos e dicindo, ben, cuídeme, tíos meus fillos, porque ese traballo non é bastante digno para mí, non? Vou a pasar desta parte porque xa Begoña falou dela e como estamos as dúas xa me vou a centrar. Vale, a exploración da terra, que é contra o que máis se ergue o ecofeminismo neste sistema de produción continua, non implica só a terra, implica a
a terra fértil, evidentemente, mas tamén as augas doces, as augas salgadas, os ecosistemas, implica variedades de flora e variedades de fauna ou familias de animais, ata tal punto de que a diversidade no mundo está diminuindo a límites alarmantes. A límites alarmantes, claro, se o dixemos así, e que desaparece? Está a desaparecer un rinoceronte en Borneo? Non está a desaparecer un rinoceronte en Borneo, está a desaparecer a flora e a fauna que coñecían nosos pais e nosos avós. Aquí na Galicia eu non sei quantas tipoloxías de millo podería haber ata hai pouco, igual moitas dúcias delas. Agora deben de quedar autóctonas, igual queda unha ou dúas, se se recuperou, e toda a que compramos pois virá co carimbo de Bayer, ou virá co carimbo de Singenta, ou virá co carimbo de Monsanto. Ben, o punto de encontro entre feminismo e decrecemento é a denuncia de que a dualidade que prioriza a economía ortodoxa e o ámbito de produción nas súas vertentes destructoras, en detrimento do ámbito de reproducción, que é o que permite o cuidado e a conservación da vida e natureza, esa relación no modelo de desenvolvimento do crecimento que temos é totalmente destructiva. É totalmente destructiva dentro do punto de vista ecolóxico e é totalmente destructiva dentro do punto de vista social. Non só estamos destruindo ecosistemas, tamén estamos destruindo bases sociais, estamos destruindo capacidade de relacionamentos. Cada vez tendemos máis ao individualismo, aínda que nos parece que somos cada vez máis gregarios, é mentira, somos cada vez máis individualistas entre a masa, somos moito máis masa, mas moito máis individuos, e somos moito menos comunidade. E a búsqueda da sostenibilidade social e económica pasa por romper ese dualismo de desenvolvimento e produción contra o conceito de reproducción e cuidado da vida e crear unhas relacións armoniosas e non destructoras co ser humano e ca natureza. Poder, eu penso que sí que se pode. Ben, pois, ata aquí o que vos quería contar sobre o ecofeminismo. Non me quero alargar máis porque son as 9:30 e quero que nos preguntedes cousas. Quedadevos con esa idea. Une feminismo e ecoloxía. Aparece porque o paradigma feminista occidental para elas non vale, porque reivindica aspectos ou reivindica dereitos que de momento elas non nos necesitan e posiblemente non vayan a necesitalos nunca. Para unha muller do terceiro mundo a cuota de poder nas grandes empresas non é importante porque non teñen grandes empresas, nen as queren na maior parte dos casos. As grandes empresas foron ali a levarlles máis fame que outra cousa. Aparece porque son conscientes de que unha modificación no seu ámbito, unha pequena modificación no seu ámbito natural trae tremendísimas consecuencias persoais para elas e para as súas familias. Cando nós temos unha proposta ecoloxista ou temos como vos dicía antes, unha actitude ecoloxista, si é certo que a nós tamén nos afecta o que pasa no medio, mas afecta-nos, digamos, un pouquinho menos, non? Se en Corcoesto aquela mina grande que querían facer saíse para a frente e contaminasen a auga de Corcoesto, había posibilidade de levarlles auga de Carballo ou de Coristanco ou de Miño. Mas se iso acontece en Indonesia, posiblemente non haxa capacidade para lles levar auga de outro sitio. Vale. Pois nada máis, eu deixo aquí tamén e podemos iniciar cando queirades o debate. Unha cousiña, cando antes vos falaba de reciclar, dicíamos que ten que ser o último. Aplicar os 6 R's é reavaluar, reconsiderar, digamos, os valores en que acreditamos, reestruturar, adaptando o aparello de produción e os relacionamentos sociais aos nosos valores, redistribuir a riqueza e o patrimonio natural, sobre todo, reducir tanto o consumo como o impacto no medio, que veñen ligados, reutilizar e, por último, reciclar. Vale, primeiro de reciclar teríamos que facer todos eses 6 pasos. Nós comenzamos polo último, porque os outros non nos interesaban. Non nos interesaban porque tiñamos unha despensa enorme e tiñamos un sumideiro enorme.
basicamente a despensa enorme chamábase Asia e América e o sumideiro enorme chamábase África. Penso que se nos está acabando o conto, polo menos o da despensa enorme, porque xa temos liquidada. Nada máis con isto, deixámolo, podemos comenzar o debate cando queirades. Vale, pois abrimos ahora a quenda de palabras, temos máis ou menos como media horiña, entón, a ver, había unha palabra por aí detrás, por favor, sí? E despois ti, vale, sí. Hola, non canalizan os novos partidos que están nacendo a loita contra este sistema de benestar cara a eles? Como? Perdón, é que non entendí. Claro, ao nacer novos partidos que te dan máis posibilidades de ir votar, o día das eleccións nos volvemos máis pasivos, non loitamos contra o sistema do benestar que seguimos nel por moitos partidos. Sí, clarísimo. A ver, hai moitos partidos, é legítimo que haxa moitos partidos, pode ser bom incluso que haxa moitos partidos, o que se pasa é que o sistema actual, o sistema representativo é profundamente antidemocrático. Os partidos non representan un sistema de democracia, representan uns valores e acaban representando a uns grupos de persoas, mas non a toda a populación. E o que fan, quanto máis, digamos, quanto máis progresista, entre aspas, é un partido, quanto máis de esquerda, se queres, é un partido, máis desmotivador é. Desmotivador no sentido de que acaba por fagocitar as luitas que nun principio se unían a esta. Eu espero que nunca apareça un partido ecoloxista, porque entón ese será o fin da humanidade, basicamente. O día que apareça un partido ecoloxista, bueno, o ecoloxismo xa está bastante fagocitado polo sistema, non? Tanto o ecoloxismo como o feminismo, o sistema é moi hábil para iso, para fagocitar cousas e para leválas ao seu rego é superável. Eu non sei como se amañan. En principio a golpe de talonario tamén, compranse moitas cousas. Eu penso que sí, o día que haxa un partido, non os verdes, un máis verde que os verdes, nós, bueno, Begoña máis xa fechamos o tenderete, porque o decrecimento xa non vai ter nada. Sí, eu penso tamén que neste momento si xurden partidos, pero penso que ninguén se atreve realmente a coller o toro polos cornos e a decir a verdad, simplemente, porque a verdad é cruda e significa un cambio moi profundo dos valores internos de cada un tamén, o cambio interior, que é o que lle chamamos, non? Facer ese cambio interior de que é o que queremos, que é o que valoramos realmente, que é o que merece a pena, que vida merece ser vivida. Entón, claro, eso é unha reflexión filosófica, é unha reflexión grande. Claro que eu penso que se sacan o Bill Gates andando en bicicleta e cultivando ali a súa hortiña, de verdad, na televisión, todos os días, nos machacan ca publicidade nese sentido, lévanos tamén ao rejo nese sentido. O sea, non hai nada que non se poida conseguir con unha boa campaña publicitaria. Mas, supoño que non lle interesa, o sistema non lle interesa, de momento o que lle sigue interesando é continuar. En realidad, non sei moi ben, porque este despropósito, é dicir, eles saben, realmente sábese o que está a acontecer. Eu non teño moi claro cal pensan que vai ser a solución para eles. Supoño que exprimirnos como se tratara de facer, obter enerxía directamente, de exprimir aos seres humanos. Sí, porque temos unha tasa de retorno bastante baixa. Temos unha tasa de retorno. Pero bueno, como esclavos funcionamos ben, porque a esclavitude aboleuse en 1800 e pico. Nunca. Bueno, teóricamente, sobre o papel, a esclavitude aboleuse tan tarde como en 1832, en 1854, en 1870, me parece, os últimos. Hai lugares onde sigue existindo, non? Pero quero dicir que en Occidente, aquí, en Europa, a esclavitude abólese ao largo do século XIX, o sea que funcionaba, era legal. Home, o sistema sabe tamén o que está a facer, que os poderosos están acaparando terras. A maior parte dos países teñen
inmensos territorios dentro que xa non son dese estado, que son propiedade privada. No norte, non lembro agora se en Suecia ou Noruega, fixeron unha pequena arca onde están guardando sementes. Porque as sementes transxénicas son a hostia de buenas, pero eles están guardando as autóctonas, pois por algo será, non sei. Están conservando a vida por algún sitio. Están acaparando auga potable. Hai auga potable que xa é de titularidade privada. Ante o momento de que cando chega a cuestión do colapso e as depuradoras non podan funcionar, pois polo menos eles van ter terra, van ter auga e van ter vida. Estamos usurpando o dereito á vida do ser humano. E estamos usurpando diante das nosas narices e dixémosles amén, non sei se é que non somos conscientes ou se si somos cientes, mas pensamos que ainda podemos revertir o proceso. Eu tardei tamén moito en ver isto, que se eu tiño xa 38 anos e ata aí moi poucos anos eu pensaba que sí, que a tecnoloxía nos iba a salvar e que o progreso infinito podía ser certo. Ata que un día dixen, a ver, vamos ver, se temos isto, un círculo, este é o mundo, e o mundo é un sistema cerrado. O sistema productivo é un sistema lineal. Se recorres nun sistema fechado, un sistema aberto, cai polos lados. Por algún sitio vamos a desbordar. Pasa que é un percorrido persoal que facemos antes ou despois, algún non fai nunca, e tamén estará no seu dereito de non facelo, supoño. Se como eu estou no meu dereito de comer batata frita, sin que saiba que son moi malas para a saúde, e dime, mira que son malísimas, pode darme igual, a mí gustan, e eu son feliz. Pois outros son felices pensando en que toda a vida vamos a ter esta farola e esta encendidas, cousa impensável, que vamos a ter as casas a 24 grados no inverno e dormir en sisas, ou que vamos a ter que pôr un casaco para ir ao cinema no verão, porque morres de frío e se te poñen os pelos de punta. En fin, unha palabra ali ao fondo. Sí, estabas antes. Tomando conta, como decía, de dos cuidados, sobre todo nos que dos fillos, pero creo que debemos tomar conciencia tamén de aquelas persoas que sí que eran mulleres, que o feminismo creo que cometeu un error con elas, que foron as mulleres que se quedaron nas hortas, que se quedaron traballando na pesca, que se quedaron nas aldeas, que se lle recriminou que non habían tomado o camiño ir ao feminismo máis institucionalizado. E tomar conciencia de que esas persoas nos metimos nas súas casas, moitas veces os fillos, os netos, co progreso, impoñemos o progreso, tuveron que lo respetarnos a nós. E despois non hai que nos comer. Pareceme que non son as crianzas nos hemos equivocado a veces, senón nos nosos maiores e moitos deles nos estamos equivocando moito, que os expropiamos das súas casas, os mandamos a outros centros, adiós moi boas. Eso, tomar conciencia deso, e parece importante tomar conciencia de deixar de inculcar aos nosos fillos o valor da independencia, a autosuficiencia e a autonomía, que necesitamos cooperar, que necesitamos que os nosos fillos aprendan a traballar xuntos, porque senón, isto non hai solución. Completamente de acordo. A grande ruptura aquí de transmisión de saberes douse na xeración, por exemplo, da miña avó, que agora tiría se vivise 96 anos, a miña mãe. E depois, vamos, a miña mãe a min iso xa, vamos, eu xa inclusive, eu criei-me no rural e prácticamente non sei facer nada, eu sei facer moi pouquiñas cousas. A grande caixa de saberes eran as nosas avós, agora xa non están. Eu antes de que morrese a miña avó dixen, pois vou coller un caderno e vou anotar o que ela me diga, pois xa non me dou tempo, porque xa nada me deixou de falar, entón xa nada. Nesas andamos, por eso digo que teña oportunidade. Que teña oportunidade. É unha experiencia única, é outra volta, outro clic. É dicir, así como os fillos é un clic, polo menos na miña experiencia, foi un clic, o estar cuidando os meus avós está sendo un clic. Está sendo unha volta a algo que deixamos olvidado. Cousas que pensamos que estamos inventando agora. E que pensábamos que estábamos por riba. Sí, xa estaba entre que te inventadas. Isto do asamblearismo e tal, vamos, isto dábase na Galiza no século XIX debaixo dun carballo, que os domingos depois da misa. É certo, é así. Agora pensamos que estamos descubrindo a pólvora. Ai, non, que nós somos asamblearios, sí, vamos, pero que na miña parroquia xa eran hai 100 anos. E tiñan bens comuns, tiñan masas comuns de montes, tiñan augas en comuns, tiñan muiños en común. O muiño en común para a miña parroquia subsistiu ata que eu era pequena. Cando eu tiña 10 ou 12 anos,
chegaron os muiños eléctricos, non sabía, mas depois empezaron a usalos todos e o muiño ficou abandonado. Agora o Concello doulle unha man de pintura por afora e restaurouno como ben de interese turístico. Se queres ir a velo, mas non moe. Penso que algún día hai que volver a moer, se queremos moer, porque cando Fenosa deixe de suministrarnos. Bueno, hai 4 palabras pedidas. Vai aquí antes María. Sí, nada, agradecervos a charla, que a verdade que eu creo que é unha necesidade de ver un discurso conciliador, non? A mí me dá impresión moitas veces que se nos pon no dilema de rescatar as persoas ou rescatar a natureza, non? Un momento de crise, que facemos? Pois se ve que hai perspectivas realmente que identifican que o enemigo e o problema é común. O sea, que gracias por traernos esa mensaxe. Hai algo no que discrepo, e é se cada cando se desacreditan loitas irmáns, compañeiras, como pode ser o ecoloxismo, pode ser a transmisión da ecoloxía realmente a política e aos estamentos onde se toma decisións, porque eu entendo que é unha loita irmá, que se comparten moitísimos puntos de vista e que son ademais, eu creo que moitas veces protagonistas na defensa do territorio, non? En Galicia hai 1000 exemplos, entonces eu nese caso sí que pediría se cara un poquinho máis de cuidado e que pois se cadra tendamos pontes e lazos, non? E tentemos colaborar nesa vía e nada máis, simplemente que nos ten moita exposición e que non sei se te entendí ben porque decías que non sei que decías, é que vou eu só dun ouvido, non? E bueno, que en algún momento me dou a impresión de que se comunicaba, non? Que o ecoloxismo estaba vendido, estaba perdido. Non, quer dicir, o ecoloxismo, hai moitos ecoloxismos, que hai certo ecoloxismo burgués, de vamos a reciclar e compramos verde, e compramos masas ecolóxicas que veñen de Chile, iso non é ecolóxico, se a masa ten que vir de Chile ata aquí en avión, non evidentemente, claro que todo o ecoloxismo non está vendido. Se todo o ecoloxismo estuvera vendidos, mi madriña, xa podemos organizar aquí un harakiri colectivo. Non, tamén hai certo feminismo vendido e non todo o feminismo está vendido. A ninguén se lle pasa pola cabeza que Carme Chacón é unha feminista, ou é unha feminista no sentido do que nós entendemos por feminista, é feminista para ela e representa uns valores que son úteis para ela e para 4 máis como ela. Seguro que no PP non hai mulleres feministas a súa maneira, para mí ese feminismo non me vai a solventar nada, e unha muller da India moitísimo menos, evidentemente, claro. Sí, eu penso que precisamente pareceme que o que escuxamos é que ecoloxismo e feminismo teñen que entrar en diálogo, ecoloxismo ou decrecemento con ecofeminismo teñen que dialogar e teñen que complementarse. Para min é así, complementarse. E máis, eu penso que aínda que falemos, emitamos unha crítica a respecto do feminismo máis convencional ou máis clásico, do feminismo productivista, de inserción da muller no mundo laboral, da reivindicación da igualdade, o feminismo máis igualitario, máis productivista, eu penso que todas as reivindicacións feministas, veñan do lado que veñan, siguen estando vixentes e foron necesarias no seu momento. Pode que algunha fose máis ou menos afortunada ou que errara o golpe, pero que temos que situarnos tamén en cada momento histórico. É o que decía María Castelo, eu fai 10 anos non tiña este plantexamento das cousas para nada. É dicir, o despertar, o clique de decir que se acaba a festa, que isto é impensable que siga así, que ten que cambiar e ademais temos que tomar cartas no asunto, pois é relativamente recente. No meu caso tamén. Entón, cada loita tamén hai que contextualizarla no momento histórico no que se dá. Hai veces que ten que ser así, non pode ser de outra maneira, e as cousas evolucionan, e complementanse, e rectifícanse, e están vivas, non? Entón, eu penso que, ademais, que moitas reivindicacións feministas siguen estando, vamos, en vigor pleno, e sendo moi necesarias. Bueno, quedan 3 palabras y un aviso muy importante que nos quiere dar ahí al final de la charla. Nos quedan 10 minutos, entonces ahora, a ver, procuramos un poquillo ser breves. Basti. Alto. Sí. Bueno, primero muchas gracias por la exposición, que ha sido muy clarificadora por parte de los personas que han hecho la exposición.
Eva, no se te oye. Como María, cosas que discrepo. Eva, más alto. Más alto, Porfa. alto. Bueno, lo primero es que me ha chocado mucho una cosa que me comentaste de que la mujer había perdido libertades a partir de los 40. Para mí realmente cuando la mujer deja de, o pierde muchas de las libertades que ya prácticamente no tenía, es en el 19, cuando se le niega la ciudadanía, cuando se crean los ámbitos público y privado, en un análisis marxista como el que habéis realizado no se ha expuesto. O sea, es el siglo XIX cuando realmente la mujer se mete en casa y se crea la figura de la domesticidad. En la lucha por el poder salir a la calle, tomar el espacio público, trabajar, que haya sido causa de que se hayan perdido las redes de familiares de apoyo, que también se ha indicado en un momento dado, me parece fortísimo. O sea, que se eche la culpa a la mujer que ha salido de la casa a trabajar, cuando además a veces ha sido porque hemos querido, pero a veces, por la mayoría, no le quedaba más remedio. Y que se rompen las redes de auxilio familiar, de protección familiar, la familia extensa, por culpa de que la mujer toma el trabajo público, me parece que es que ya es culpabilizarnos de todo. O sea, llega un momento en que dice, bueno, aquí no tenemos la culpa. De transmisoras de las tradiciones, claro, es que es una lucha constante la que tenemos que tener con nosotras mismas. Nosotros se nos ha educado en unos valores tradicionales. Tenemos que estar en una contradicción continua entre nuestra formación, nuestro crecimiento como personas y lo que estamos transmitiendo a nuestros hijos. Tenemos que tener cuidado y ser conscientes de ellos, pero tampoco vamos a culpabilizarnos ellos. Vamos a ver, que está bien, pero me parece que se nos ha sobrecargado un poco las tintas en ciertas cosas. Luego el ecofeminismo, yo siempre, por supuesto, de donde parte es de toda la lucha de todos estos, de la India, en Sudamérica, los microcréditos en África, pero a mí lo que me interesa es la lectura de cómo tenemos que trabajar aquí desde el primer mundo. O sea, pienso que el reciclaje es tremendamente importante, por ejemplo. Nuestra visión. Yo no puedo, o sea, primero no tengo un terreno. Es cierto que tengo perejil en una maceta en casa, pero ¿qué le voy a hacer? Intento no comprar en las bandejas de Polispán, que hay veces que no te queda más remedio. Pero creo que es esa visión la que tenemos que profundizar, cómo las mujeres en cierto tipo social podemos funcionar, o sea, cómo tenemos que trabajar el ecofeminismo. Sabemos que se han hecho barbaridades desde ONGs creando pozos en África donde han roto el sistema social por culpa de hacer un pozo donde no debían. Pero eso es otra discusión, yo creo. A mí lo que me interesa es qué tenemos que hacer. Bueno, vale. Igual non me entendestes ben no seu momento, cando falei ao principio, eu non culpei a muller, eu culpei o sistema vendeu-nos iso. Eu evidentemente non vou culpar a muller por sair a traballar. Cuidado, as mulleres a traballaban, e fora da casa, porque no mundo rural as mulleres traballaban moito fora da casa. As mulleres iban ao mar, en Muros, por exemplo, ian ao marisco, mariscaban. Eso de que a muller estaba encerrada na casa era na sociedade burguesa. O sea, no mundo rural a muller tiña un poder que xa quixéramos hoxe moitas bodas urbanitas. Quer dizer, no mundo rural había un dito, era teu pau miña vareada. O sea, non había maltrato porque o maltrato era contestado, cousa que despois aquí no mundo urbano pois parece ser que non. Eu non culpei a muller, eu culpei o sistema necesitaba da muller. Sin a muller macisamente traballando no mercado laboral, o capitalismo non se teria desenvolvido así. Necesitaba que todos estuviéramos traballando ao 100% ou ao 200%. Non se me ocurre culpabilizar a muller, evidentemente, e moito menos por facer algo como traballar. Non era, evidentemente, se entendistes iso todos, é que me expliquei moi mal. Non era isa para nada a miña idea. E o ecofeminismo temos que adaptar, evidentemente, ao noso entorno, claro.
non podemos, según as mulleres da India non lles valen os nosos paradigmas, igual a nós na Coruña tamén non nos valen os paradigmas da India, ou nunha cidade como Barcelona ou nunha cidade como Madrid. Poden non valer o paradigma completo, mas os certos valores sí que teñen que servir. E con amor á terra podemos falar de amor á cidade, podemos falar de amor ao veciño, o que sexa. Sí, eu tamén penso, se me permites, que recollendo isto que te decías, de adaptar o ecofeminismo, sí, claro. Evidentemente a min interésame como traballo aquí, como materializo esa teoría ou ese, como baixo a pé de obra, como se materializa eso. Mais penso que sí, neste momento, precisamente, temos que ter tamén unha visión moi global do que pasa a nivel global no mundo, porque non serve con nós amañar o noso cotarriño, como vemos facendo desde fai moito tempo. É dicir, non sirve con expoliar outro país máis para que nos siga chegando o petróleo barato e nos amañar aquí o noso sistema e poder seguir cos nosos beneplácitos ou cos noso consumo de primeiro mundo, non? É dicir, eso foi o que fixamos hasta agora. Precisamente que eu creo que esa é a diferencia, que ese rollo xa se acabou. E vémolo, pois, no que decía antes, nas migracións masivas, é dicir, queiramos ou non queiramos, a globalización é para ben e é para mal, é para todo, é dicir, vai nos afectar directamente. Entón, repensar como vivimos nós é moi importante, e facer ese cambio de valores é moi importante. É claro que imos vivir con contradicións, é claro que seguimos vivindo todos no business as usual, non? Seguimos todos instalados no BAU mentras funcione, porque romper drásticamente con iso é moi difícil. Ou te automarxinas, te autoexclues desta sociedade, te colocas nun gueto e te pos a vivir dunha forma puramente decrecentista. Se che deixa o Estado. Sí, tamén. Ou senón, sigues no BAU, porque vivimos aquí e agora, como digo eu. Se ademais te autoexclues ti a ti mismo, ti sola, pois non pasa nada. Pero se tes persoas que dependen de ti, pois xa non podes coller e decir, non, eu voume vivir ao monte en taparrabos e a facer unha vida decrecentista como está mandado, non? Pois, claro, todas vivimos nun mar de contradicións, en definitiva. Agora ben, eu sempre quero dar unha mensaxe tamén moi positiva e alentadora nese aspecto, é que creo absolutamente, sinceramente, que cada pequena cousa que fagamos en conciencia na boa dirección é importante. Mais que sexa plantar unha semente nunha maceta, máis que sexa participar nunha cooperativa de consumo consciente, responsable, máis que sexa recoller esa semente e guardala para o ano que ven, e mantela, e pasala de un ano a outro, e compartila con outras persoas, máis que sexa participar dun proxecto político común, máis que sexa cultivar a nosa horta, máis que sexa mercar menos roupa, deixar de mercar en certos sitios. É dicir, calquera pequena cousa é importante. Mesmo estar aquí e recibir, pois, compartir isto que estamos compartindo, aínda que saíamos pola porta e non falamos nada, para min é xa un paso importante e positivo, porque no momento en que o necesitamos facer, está aí, digamos, o noso sedimento, saber que pasa e por qué, non? Que está pasando? No momento en que sexa necesario botar man desa, contribuir a esa resiliencia colectiva, non? Saber que está pasando. Iba Lola e quedaba, xa pechamos a quenda de preguntas. Sí, bueno, podemos facer as tres xuntas e contestades así. Sí. Eu quería saber neste tipo de feminismo o rol que ten o home e concretamente neses eidos que se consideraban típicos da muller, que son os cuidados, a transmisión, a maternidade. E penso, bueno, eu penso quería saber o que pensades vos, porque me dá medo que este feminismo que plantexades, que eu penso que é o da diferencia que existía xa nos anos 70, pois ten o risco de levarnos de novo ao rol masculino e femenino,
e gustaríame que fose o momento xa de unificar estas dúas correntes do feminismo que son o da igualdade e o da diferencia, pois para chegar a algún lado, porque penso que sen os homes non hai feminismo, nin ecoloxía, vamos, nin unha vida futura decente. Eu esa parte, por exemplo, salteina, porque xa vamos moito encima do tempo, mas a idea que teño no meu ecofeminismo, como eu entendo o ecofeminismo, é que os traballos femininos, entre aspas, e os traballos de cuidados, e que ata agora sempre foron traballos exercidos por muller, sexan exercidos por todos. Quer dicir, cando o decrecimento sexa tan inevitable que necesitemos reestruturar o xeito no que nos organizamos nas familias, vai ter que haber unha persoa continuamente, digamos, liberada para eses cuidados. Esa persoa, eu aguardo que comecen a ser os homes. Os homes ata agora non eran, porque o mercado laboral era moito sustancioso económicamente. Cando ese mercado laboral xa non exista, non vai haber ningún impedimento para que ese rol de cuidados sexa exercido por ambas as partes da parella ou por todas as partes da familia, como foi ata agora. Ata agora os cuidados dos... Si, os cuidados dos netos... Perdoa, pero penso que temos un rol moi específico as mulleres de cuidados. Bueno, Carlos. Ata non hai moitos anos, os cuidados dos netos eran exercidos polos avós, tanto homes como mulleres. As fillas saían a traballar ao campo, saían a traballar ao mar, saían a traballar afora, e os idosos quedaban na casa cuidando dos nenos, tanto uns como outros. E as persoas idosas cuidábanse na casa. Cando non había mulleres, tiñanas que cuidar os homens, non había servizos de teleasistencia. Ata houve un momento no que iso foi así. Pasa que xa se nos esqueceu esa vida, xa non romperon esa transmisión. Eu penso que hai tres cousas que só podemos facer as mulleres, que é preñar, parir e aleitar. Eso só podemos facer o noso. O resto... A cuestión é se iso é o noso rol que temos, se os homes non ten nada que ver, non ten nada que ver ca maternidade ou non. Para min é un problema que non vexo que se plantexe de ninguna maneira. Vamos, Home, parir eu non vexo que podan parir. Eu digo, esas tres cousas só podemos facelas nós, hoxe por hoxe, vexo eu. Claro que o home ten participación, por suposto, mais facelas de facto, exercer esas tres cousas concretas, só as podemos de momento cumprirnos, creo. Para todo o demais, evidentemente, tanto vale un como vale o outro. Eu agardo tamén que a compartición desas tarefas de cuidados deveña tamén do feito de que esas tarefas sexan valoradas. Depende tamén de que esas tarefas e de que eses cuidados sexan valorados e sexan postos en dignidade, sexan considerados como o labor máis importante dentro da sociedade, porque son o labor que reproduce, que permite que esta sociedade, que esta vida humana continúe. Entón, na medida en que sexan valoradas, serán asumidas sin ese complexo de estar facendo algo menor. Que pasa? Que me pasa a min, por exemplo, co feminismo máis clásico na reivindicación da igualdade? Pois que sinto que se eu quero realmente exercer a miña maternidade, eso é visto como un defecto. Quedar a coidar das crianzas é como algo que che impide progresar, que che impide realizarte como persona, que che impide seguir estando aí na brecha, no primeiro plano do público, do traballo remunerado. E eu penso que é daí de onde temos que salir, desa concepción de que os labores adicados ao cuidado e á reproducción da vida son un defecto, son menores, son algo que nos impide progresar, son un impedimento, porque é, desde o meu punto de vista, todo ao contrario. E por que sucede isto? Porque estamos ao servicio do mercado capitalista de acumulación, somos transmisores, somos engranaxe desa cadea que
que redunda na acumulación de riqueza. Entón, claro, estamos ao servicio do mercado, non estamos ao servicio da vida. No momento en que estamos ao servicio da vida, se cadra, sí que tradicionalmente había un rol de cuidados que asumían máis as mulleres, había unha división sexual do traballo, tradicionalmente xa. Mais, mentras ao mellor as mulleres adicábanse máis a ese rol de cuidados, quizáis, porque a maternidade as obrigaba a facelo durante os primeiros tempos da crianza, polo aleitamento, simplemente, pois ao mellor os homes adicábanse ao cuidado da vida, pois retellando a casa. Pero os labores precapitalistas eran, tanto masculinos como femeninos, máis enfocados á sustentabilidade da vida. Tanto os labores máis feminizados como os outros. Estaban moito máis enfocados á sustentabilidade da vida. Ambos, penso eu. Mentras nos hallamos dese defecto que significa quedar adicado aos cuidados, entón, claro, para min existe tamén unha contradición e unha dicotomía, estou aí dividida. Mentras vivimos neste paradigma económico e os traballos de cuidados non son remunerados, non teñen un valor monetario, pois claro, son despreciables, non existen, non teñen valor. Pero se lles damos un valor monetario, estamos mercantilizando a vida, estamos pervertindo tamén ese salario, introducindo dentro do mercado capitalista. Sí, hai unha palabra, perdona. Vamos a tratar de ser breves, por favor. Non te convencido. Vamos a tratar de ser breves y bueno, esto significa que habrá que facer outras palestras, que esta palestra era necesaria, ¿no? Entón eso sempre é grato. Por favor. Sí. Nada, moitas gracias. Non é que teño que marchar, pero entón, a ver, eu concordo con moitas das cousas que plantearon aquí as dúas ponentes, con cousas moi interesantes, sobre todo no que ten que ver co ecologismo, a crítica a relación cos mundos máis pobres, tamén concordo moitas cousas. Concordo menos, certamente, no que ten que ver coa vosa visión da situación da muller e os planteamentos que facedes en relación a eso. Creo que sería interesante o debate, certamente non é un debate novo, é un debate que ven de vello, dentro do feminismo, nos anos 70 xa se viu dunha forma bastante intensa, e eu creo que adolece un pouco de un certo esencialismo, é dicir, de considerar que aquilo que ten que ver ca muller ten que ver tamén ca natureza. E eu creo que algunhas cousas sí, outras non. Somos todos parte da natureza e parte cultura. E a parte cultura, eu creo que vos tamén a tedes idealizada. Al menos para min non recoñezo o mundo que describides das vosas aboas, da miña aboa, non o recoñezo porque o mundo de miña aboa ou da miña bisaboa, ou incluso da miña tataraboa, ainda que non o coñecera de primeira mão, pero si por os libros coñecemos como eran as condicións de vida, sobre todo das xentes traballadoras, non se corresponden, creo que moito con o que vos gustaría que fose, que como desexo é un desexo estupendo, pero como realidade eu creo que non se corresponde moito. E quería facer esta intervención porque na medida en que non analizamos ben o pasado, igual o futuro tamén podemos tender a cometer erros para ese futuro. Entón, por exemplo, creo que hai un canto á maternidade que a mí me parece estupendo como algo que é propio da muller e os cuidados que van asociados a elo. Pero, ollo, hai que tamén recoñecer que a maternidade ten que ser un dereito a elexir por parte da muller, non a que a natureza condicione as nosas o noso desexo como persona e o noso desexo como desenvolvimento da persoa. É dicir, e iso ten que ver tamén con un tipo de reivindicación que se plantean e que non me paro máis
Sí, por favor, que vamos un pouco fora de tempo. Falamos máis. Eso, brevemente. a ver, Sí, por contestarche brevemente, a ver, eu non teño idealizado para nada o pasado, para nada. Bueno, a verdade é que non o teño moi estudado, pero bueno, penso que había de haber de todo. E non creo tampouco nese poder das mulleres, mas si penso que houve épocas históricas donde, concretamente en Galiza, si a muller rural, a muller traballaba e podía herdar, era eu creo unha sociedade menos penosa que se cadra noutros momentos históricos, pero para nada teño idealizado o pasado e tampouco en ningún momento falo de volver ao pasado. Agora sí penso que temos cousas que aprender, que temos moitas cousas que aprender, tanto neste ámbito como no ámbito da produción, da ecoloxía, etc. E despois a respecto da maternidade, que como dereito absolutamente de acordo, forma parte dos dereitos reproductivos das mulleres, así, totalmente, o sea, maternidade sí ou maternidade non, pero no caso de maternidade sí, tamén eu penso que é un dereito poder vivila e exercela e poder criar. Eu penso que é un dereito tamén, por lo menos eu vivino así, e encontraime con que en moitos casos ese dereito estaba coartado. Si, eu non posso ter ese dereito, non posso porque teño que volver ao mercado laboral, e desas 6 semanas dunha crianza non é a vida dunha crianza, mas non. Sí, Esther. Sí. Yo estoy bastante en desacuerdo con muchas de las cosas que dijisteis. Entre otras cosas, me parece muy castrador para la mujer asignarle el papel de cuidado. O sea, el papel de cuidado hay que erradicarlo de la etiqueta femenina que llevamos siglos arrastrando. El tema de cuidados hay que apartarlo de la mujer. El cuidado no tiene voz de género, no tiene etiqueta de género. O sea, yo creo que ya basta de que nos asignen un tema como ese, ¿no? Que nos está lastrando nuestra independencia y nuestra vida como personas. No, o sea, yo creo que no. La mujer como receptora de vida, sí, como una semillita que creció, que fecunda, muy bonito, o sea, muy bonito, pero bueno, también con muchos matices. Es decir, la maternidad es un derecho, sí, para el que la elija, pero el Estado no le va a dar nada, O sea, derecho, no sé, yo creo que es elección, una elección libre y cada uno que la ejerza libremente. Desde luego, el feminismo clásico nunca condenó a ninguna mujer por ejercer la maternidad de la forma que creyera oportuna. Así estuviera 8 semanas o 8 meses curando al niño. Sí que las pudo discriminar por llevarle el lacito rosa, ponerle el vestidito y darle la Barbie. Por eso sí que pudo ser criticada, por hacer un juego sexismo. Estoy muy en contra de la idealización que hacéis del falso mito del matriarcado femenino en Galicia, que nunca existió. Que nunca existió. Ya está bien de ese mito y leyenda, nunca existió. Las mujeres han sido maltratadas. Y el poco poder, entre comillas, que creíamos que tenían, era porque el hombre se iba, emigraba, pero cuando volvía retomaba su papel. Y la mujer tenía que quedar con la responsabilidad, y era dueña, sí, pero no podía firmar en muchas cosas. O sea, de matriarcado, nada de nada. Eso es un falso mito. Y luego, eso de que dijisteis en un momento, de que, bueno, antes, en ese mundo de comunidad, de aldea maravillosa, donde todos cuidábamos de todos, donde todos los saberes se distribuían por igual, y cuando no había mujeres, cuidaban los hombres, como cuando no había mujeres. Es que cuando hay mujeres, tienen que cuidar solo a las mujeres. Parece muy peligroso lo que estáis diciendo, realmente. Me parece, a ver, a estas alturas de lucha que llevamos delante, o sea, me parece volver a un mundo muy tradicional. Estáis hablando además de un mundo global
en el que, no sé si un 80%, no sé el dato, un 80% es urbano o más de un 80% es urbano. Es decir, las semillitas nos las van a traer en bolsas plásticas, pero de cuidarlas, pues nada de nada, Vamos ver, o traballo de cuidados hai no que facer, non? É dicir, os nenos necesitan cuidados e os avós necesitan cuidados e as persoas enfermas necesitan cuidados. Que non ten que facer? Todos. Que non está facendo no mercado capitalista? As mulleres. En todas as residencias de idosos, en todos os infantarios son mulleres. Homes, en donde? No, en general no. Que o tiñan que facer, pero que non está a facer no sistema capitalista? Quen está nos infantarios cuidando dos nenos? Pero a realidade son as mulleres que están facendo. Son as mulleres que están facendo. A realidade é... Claro, outra cosa que deberíamos ser todos. Mas que non está a facer son as mulleres. Cando deixamos de facelo na casa, fómolo facer afora. Simple, así de simplesmente. O sea, facémolo cobrando, pero seguimos facendo. Que non ten que ser así, evidentemente. A ver, temos que ser esos tesouros das esencias que reivindicamos saberes ancestrales. Poden facelo tamén os homens. Perdón, pero temos que ir rematando. Temos que ir rematando. Disculpade, queres decir e despois queda un aviso que nos ten que dar todavía Alfonso. O aviso, non? Sí. Sí, eu, a ver, por contestarlle un pouco a Esther, eu penso que, polo menos polo que a min me toca, eu creo que non dei unha visión de idealización do pasado. De verdad que quero fuxir desa imaxe, porque nin no tocante ao tema máis ecolóxico, máis agrícola, nin no tocante ao tema da muller, para nada teño esa visión de idealización do pasado. Non sei se o transmitín así. E máis, dixen e repito que me parece que a loita feminista é plenamente vixente, que hai que contextualizar cada momento histórico, pero tamén penso que neste momento histórico temos que sobrepasar e trascender certas cousas e resituármonos. E iso de que as sementes nos las van traer en bolsas de plástico, olvídate diso. E que o 80% da xente viva en cidades, olvídate, pois iso será no primeiro mundo para empezar, pero olvídate diso, porque ímonos ter que re-ruralizar hasta límites impensables. E as semillitas xa podemos ilas guardando, e xa podemos ilas conservando, e xa podemos traballar na nosa resiliencia para recuperar a nosa soberanía alimentaria, por exemplo, para recuperar a nosa soberanía enerxética, e imos ter que descender nos consumos hasta límites que hoxe nin imaginamos. E pode que non tardemos tanto. Entón, a cuestión é contextualizar en que momento histórico estamos e como van devalar as cousas. Claro, podemos seguir reivindicando un mundo de luz e de color para todas e todos. Podemos seguir reivindicando, pero eu penso que está absolutamente fora de lugar xa. E que temos que ser moito máis modestos e modestas e moito máis mirar realmente o que temos entre mans. Bueno, pois moitísimas gracias, xa damos por rematado esta palestra e agora Alfonso nos vai a dar un aviso. Grazas, compañeiras e compañeiros. 60 segundos. Quería decir unha cosa, transmitir unha mensaxe. Eu vou empezar polo remate. O remate que iba a decir é que ali hai un peto pequeno que é para aportacións da Marea Atlántica. E aí hai un número de conta da Caixa Rural e encima un enderezo dunha páxina web. Encima dice voluntariado Lesbos. Entonces non sei como unir as dúas cousas, pero o relato en estos 60 segundos que voy a decir é o seguinte: este ser humano pues se va dentro de 5 días de voluntario a Lesbos, que é unha isla de Grecia que está a 12 kilómetros.
isto é unha opción individual, porque ademais vou pola miña conta, bueno, leva moito tempo dentro das miñas capacidades, pois, tratando de conectar con unha solidaridade auto da baixo, non? Que está habendo ali, de moitísima xente que se autoorganiza con seu esforzo e con non toda a axuda das grandes organizacións, ainda que hai algunhas que non. Por que entonces isto que é unha decisión individual lo digo? Bueno, pois porque pertenezo tamén a este colectivo espiritual que aquí se ten manifestado e tamén ao colectivo espiritual material da Marea Atlántica, e me parece que está ben decilo. E se alguna persona quere facer algunha chega, hai ali unha conta e se fará a chega. Se queredes facer alguna pregunta ou coller o meu enderezo electrónico tamén. As achegas que podemos facer son achegas moi concretas, materiais, porque o traslado de unas cousas materiales importantes que habría que facer, que son calzado, porque ali comeza a ruta, a larga marcha dos miles e miles de mulleres e homes cara a Europa, pois é difícil de transportar. Sin embargo, hai necesidades diarias, non de ampliación. Eu fundamentalmente vou estar ao lado de cerca da zona de Mitilene, en uno dos campos que se chama Moira, buscándome como axudar, ou por lo menos non estorbar. O sea que omnia sum comunia, todo é uno. Muchísimas gracias. No te conocéis. Bueno.